empresa obrígame a elegir entre cuidar do meu filho ou gañar cartos para mantelo. Militas pretende reventar os horarios das maternidades e de todo o personal das tendas, causa da pandemia. Cos horarios impostos da noite a mañán, Inditex fai imposible a conciliación. Para ter unha vida e uns horarios dignos e poder seguir facendo a túa vida. Yeah.